Bueno, bos días, Olalla Bouzas, directora musical de musicais como REC, El Rei León, en Vilagarcía. Isto é para revistas más de verano. Vamos a empezar. É difícil entender os musicais estes sen coñecer os inicios musicais de Olalla Bouzas. Como foron eses inicios musicais? Pois os inicios musicais creo que non... Dende que recordo. Tiven a tendencia musical desde na casa, dende pequena. Meu pai xa tocaba guitarra, tivemos unha tradición bastante musical na casa. Sempre quixen ser músico. Non houve outro momento na vida que non quixera ser outra cousa. Tiveno claro dende pequena. Empecé a carreira aos 8 anos de piano e despois xa enganchei ca de canto tamén e hasta aquí, facer a escola e seguir formándome. E cando foi ese salto de formándose ao salto un pouco máis profesional? A ver, eu creo que o máis profesional foi rematar os estudios e comezar co tema do ensino, da docencia, formar a Escola de Música CODA aquí en Vilagarcía, que a miña compañeira de estudios, Chus Ferreira. Aí comezou o traballo duro, como quen di, e que non para. Temos proxectos todos os anos, unha cousa nova, que sempre estamos como querendo escalar un poquinho máis. Entón, digamos que creo que profesionalmente foi cando fundamos a escola de música. Falas de como fundaste esa escola, pero claro, foi un inicio no que non había absolutamente nada. E que non había nada. Como foi ese momento no que vos sentades e decides vamos a formar unha escola de... Pois, a verdade foi rematar os estudios e decir, bueno, agora que facemos? Eu dixen, Chus, que montamos un chiringuito así para dar clase. A verdade é que non sabíamos como iba a tirar a cousa. E de feito comezamos en Vilaxoán, unha escola moi pequeniña, estivemos como 2 ou 3 anos e fomos recollendo máis alumnos, innovando cousiñas e chegou un momento que dixemos este local non dá para máis, ou arriesgamos, facemos algo moito máis grande, ou isto xa non dá para máis. E foi cando decidimos mudarnos para Vilagarcía, pois marcar un baixo, preparalo, ensonorizalo, bueno, toda esa inversión grande que é moi importante, ademais con moito riesgo, pero ben, e aí... E que tipo de alumnado tiña desde o principio? Buscabades un perfil concreto, simplemente a xente que lle gustaba a música? Cal era ese perfil que buscabades? Sí, o perfil é que a función das escolas de música son diferentes, polo menos a nosa, queremos que sexa diferente do conservatorio, non? O conservatorio é moi clásico, tes unha programación que tes que cumplir nese curso, e nos que queremos é adaptarnos, nos temos unha ensinanza pois moi privada, non, como adaptámonos ao alumno, a necesidade do alumno, pois con de 0 a 100 anos, dame igual, o que esa persoa que irá aprender, pois nos adaptámonos un pouco a ela e ao ritmo, sabes, non temos que cumplir ningún requisito. Iso é moi importante para motivar os alumnos. Hai alumnos que queren ver a música como algo profesional ou como un futuro, e outra xente que quere un medio de ocio, de distracción, de superación, de motivación na súa vida, noutros traballos. Entón temos un perfil moi amplio de alumno. O sea, en CODA está aberta tanto para xente de 90 anos como para rapaces de 8, podemos entender, non? Eso mesmo. E a facilidade para aprender música difire un pouco ou depende un pouco do alumno? A ver, está claro que os nenos xa sabemos que son unhas esponxas, non? O sea, ademais a música considero que é moi importante no que é o desarrollo dos rapaces, pero é que teño xente maior contentísima co tema da música, o sea, descubren cousas que poden facer, que na súa vida imaginaron que iban a disfrutar do instrumento que estén facendo ou da asignatura que estén cursando. Bueno, CODA nos últimos anos alo menos é moi coñecida polos musicais que facedes. Como xorde a idea de facer este tipo de iniciativas? E dar un pouco un salto máis alá e de expoñervos? Sí, pois a verdade é que foi así. Bueno, en CODA fundouse fai moitos anos, nós temos moitísimos alumnos de canto. Creo que case a asignatura que máis somos 3 profesores dando canto por necesidade de plazas. Canto, digamos que un canto máis moderno, non máis do día a día. Entón, fixemos como unha asignatura de apoio a ese canto, pois, o tema do coro.
empezou así como unha asignatura de apoio, non? Porque é necesaria para cumplir moitos requisitos no canto, pero empezou a crecer, empezamos a facer cousas máis modernas. Eu tamén metime máis no tema do mundo dos arranxos dos vocais. Foi... Vamos a facer un temiña do musical do Rei León, facemos un... Depois vamos facer outro. Cando nos dimos conta tiñamos casi o repertorio montado do Rei León, se temos, bueno, xa non ten sentido, vamos a buscarlle, vamos a facer unha adaptación do musical, e a verdade foi un boom, o sea, tivemos moitísimo éxito. Aparte foi arriscado, porque a ver, el Rei León sempre asocias a un musical de Madrid, en cambio a xente que veu de Coda non ten nada que envidiar, o sea, polo que diga. A ver, non son os mesmos medios, claro. Pero eso tamén fixo que fóramos moi creativos. Quere decir, se tiveramos moitísimos cartos, pois podríamos recrealo moitísimo máis, pero como non había, fixo que todo o equipo, digamos, a creatividade, sabes, se saltara moitísimo, buscáramos métodos, buscáramos novas ideas, fixo que unha ilusión, non? Como digamos, unha motivación moi forte para todo o equipo. A verdade é que fixémolo moi ben. A parte do canto, bueno, que xa preparades na escola, había que facer vestimentas, había que facer maquillaxe, había que facer ensaios, como se... Pois, co tempo fomos, como digamos, perfeccionando o método, non? Empezamos poucos, fomos crecendo con expectativas máis grandes, entonces tiven que facer como varios, o sea, dentro do equipo ter que facer varios subequipos, pois un que dedicado ao deseño dos maquillaxes, por exemplo, porque no Rei León é un tema moi grande, os vestuarios, pois outro que o equipo da publicidade, dos medios, sabe, facer como unha especie de departamentos por ter un pouco a cousa ordenada, todo rixido polo director, que neste caso sei un eu, pero, sabe, estaba moi ben orquestado, e a verdade funciona moi ben, e toda a xente ten a súa, digamos, está facendo o que mellor cree que se lle dá. Incluso as vestimentas e todo iso corre pola vosa conta? Todo. Aquí, por exemplo, nos vamos, as nais, non sei quen, non, coso, e creo que isto podo facelo, non, se cambio isto por isto. A creatividade estaba ao máximo. Para min ten moitísimo máis mérito. No, claro, sí. E cada tempo pode levar a ensaiar un musical así? Pois mira... Antes de poñelo en escena? O que pasa que co musical do Rei León, a adaptación que fixemos foi como moi lenta, porque empezamos querendo facer como unha especie de concerto e despois fomos como desarrollando. Co tema do musical de Shrek fixémolo de cero e querer xa estar como arriba en certo tempo, e levounos un ano, o que é un curso inteiro de preparación para telo listo de todo, claro, e corrixindo mogollón de erros sobre a marcha, de que tiveramos no Rei León por novatos, como quen di, claro, corrixindo este tipo de cousas, pero un ano leva ben. Claro, date de conta que son xente que ten os seus estudios, ten os seus traballos, non podo dicirles, non, aquí 8 horas vamos a estar ensayando o día, non, sabe, ten que sacar son horas extras. E por que eses dous musicais? Por que elixistes o Rei León e por que Rec? Son así encaminhados máis a un público infantil, na que pode ser un público familiar perfectamente? Sí, é que en Coda somos moi familiares. Como somos, digamos, temos de todas as edades, temos rapaces máis novos, xente máis adulta. Gustounos moitísimo o tema do público infantil, pero creo que é moi importante non centrarnos solamente no infantil, quero decir, eu que teño dúas rapazas, non? Cando teño que leválas gústame levar, pero se eu podo disfrutar tamén, disfrutamos todos, non solamente os rapaces, que para os maiores sea un tostón. Entón, xogar co público familiar é moi importante, tens que coidar os dous aspectos, tanto o infantil como os adultos. Imagino que a veces hai adultos que disfrutan máis incluso cos propios nenos. Sí. Destes dos musicales, tanto o Rei León, a xente que pudo velo, e o velo en Madrid, non creo que non encontrei a ninguén que dixera aburrimos moitísimo, nada, non. Tanto os rapaces como os adultos pásalo
pipa, con calidade musical tamén, que é moi importante. Hai moitos cantantes e, mestres de música que encamiñan ahora a súa vida moito hacia os musicais. Ti ves un nicho de mercado aí importante ou como... Vexo, eu que vexo, a ver, creo que aínda non estamos moi mentalizados no tema dos musicais. Non, creo que aínda este público, polo menos falo de Galicia, aínda non se valora como é debido un musical, porque a xente tampouco ten que saber como funciona, o sea, non saben que o equipo, a mellor son 50 personas aquí traballando, o sea, porque facemos todo en directo, o sea, non é, se a música fora gravada e os cantantes foran gravados, poderíamos reducir o que o equipo sería máis barato, pero claro, non o é. Entón, aínda costa un pouquiño ao público, sobre todo galego, máis interior, digamos, non están acostumbrados a ese tipo de espectáculo grande e aínda non se valora, pero estamos aí, para eso traballamos, para que se valore moitísimo máis, sobre todo os temas do directo. O que ti falabas, de que en Galicia non hai moitas escolas, ni moitas compañías que se dediquen ao mundo dos musicais, que veñen son de fora, normalmente son de Madrid. Sí, es que non somos os primeiros, prácticamente co tema de musical de Shrek, somos a primeira compañía que ten os dereitos legais da película de Shrek, para poder facelo en galego. Claro, hai compañías por toda España que sí que teñen moitos dereitos de moitas musicais de Broadway, pero en galego o sea, temos un contrato extra para poder adaptalo ao idioma galego. E tardou moito conseguir ese contrato? Como sí, casi un ano. Un ano de xestións. De xestións, unha empresa norteamericana, MTI, que xestiona os dereitos de musicais, porque non é... son negociacións porque non llos venden a calquera empresa característica do musical, do público. Entón, claro, contando que en Norteamérica as xestións son moi lentas. E poñen requisitos en plan de calidade ou algúns condicionantes para dar esa... Sí, por suposto, claro. Tes un currículum, fai moitísimas preguntas. Nos temos un contrato que parece que vamos a ir á cárcel como fallamos nunha... son moi exigentes, son moi organizados en ese aspecto. Co tema Disney é imposible prácticamente porque son moi exigentes. Pero bueno, con DreamWorks tivemos sorte e o tema de Shrek sí que cederon, o sea, aprobaron. Creo que eles tamén valoraran o que as características da compañía, pois Shrek sí que foi un acerto. Por que lugares estivestes? Porque estivestes tamén pola Contorna, estivestes en Nigrán, creo, estivestes en Cangas, en Catoira. Sí. Que outras cidades? Nos estivemos, o sea, co musical de Corroi de León estivemos moitísimo, porque foron 3 anos xirando por Galicia. Co musical de Shrek, que estrenamos o ano pasado, o novembro pasado, estivemos en Rianxo, fixemos 4 funcións porque fixemos a residencia ali. A residencia é que cede o noso espacio auditorio para poder facer os deseños do espacio, utilizar como medio de ensaios, facer o deseño das luces, bueno, todos os últimos axustes cederon no auditorio de Rianxo. Estivemos ali 2 semanas antes do preestreno. Fixemos 4 funcións en Rianxo, fixemos en Catoira, estivemos en Vilagarcía, en Cangas. Descansamos toda a temporada de verán. En novembro arrancamos outra vez, o 27 de outubro, no Mar de Vigo. Este ano xa queremos ir a auditorios un poquinho máis grandes, máis centrais, máis... O ano pasado foi como un pouco a proba, porque non sabíamos como iba a resultar o tema do musical, o recibimento do público, pero foi bo. Entón, supoño que ti que estás no mundillo, sabes que hai reticencias á hora de pagar a cultura. Que crees que ten que cambiar? Que chip ten que cambiar? Por lo menos en Galicia, non? Iba un poquinho por eso, por ese lado, cando te comentaba que ainda estamos en proceso de valorar as cousas. A xente, claro, que é reticente a pagar
dicen que unha entrada vale 15 euros, e dice, pero despois dices, pero despois non te importa ir a pagar, sabedes canto para ir a ver un partido de fútbol. Quero decir, estamos aí, hai que mentalizarse, creo que a xente despois cando ve, di, tiñas razón, vale, pero ten que velo. Claro. Ainda non se espera, ainda non sabe a xente, sacando a xente que xa foi pois, a Madrid, pois a ver algún tipo de musical de un formato grande, sí que sabe, pero é que é normal, o sea, en Galicia hasta non hai nin accesos a auditorios moi grandes, o sea, quero decir, nas comarcas son auditorios, nós non podemos facer as funcións en calquer auditorio porque non cabemos. Claro. O sea, non podéramos ir a todos os auditorios, pois que non cabemos. Entón, claro, eso tamén limita pois que a xente non vexa, o sea, non se vai a mudar, ten que desplazarse aos núcleos para poder ver este tipo de espectáculo. Supoño que tamén funciona un pouco boca a boca, non? Porque vos enchestes aquí, polo menos, que é un éxito. Bueno, aquí xogábamos un poquinho na casa, non? É verdade. Somos moitos, entón, pois sí que o boca a boca e temos moitas referencias co Rei León, a verdade. Pois sí. E que proxectos hai en mente para un futuro? Pois, para futuros proxectos, bueno, para este curso que ven queremos ampliar un pouquiño, digamos, o desenvolvemento da escola, pois cara a isto que estamos facendo, non? Como que estamos traballando no teatro musical, pero aínda non estamos formando, digamos, independientemente no teatro musical. Entonces agora mesmo o meu proxecto estamos diseñando un tipo de ensino un pouco, o sea, enfocado no teatro musical, o sea, non só no canto, senón como que un pouquiño máis, porque tampouco hai moitos sitios que ofrezan este tipo de asignaturas ou de modalidades, digamos, son bastante novas é como que, digamos, no teatro musical xúntanse tres vertentes, que é a danza, o teatro e a música. É unha calidade moi alta, o sea, necesita unha formación e queremos pois ampliar un pouco o tema da escola ao teatro musical e a outras modalidades musicais pois máis modernas, pois a mellor o jazz, ampliar un pouco as expectativas, estamos un pouco niso, e despois seguir traballando con SREC, que temos que xirar outro un ou 2 anos máis, estaremos, sí, porque queremos como que digamos ir a todas as partes de Galicia, sacar de rendimento, evidentemente a inversión, que foi moita inversión, ter a xente traballando, como quen di, e despois, pois seguramente outro. Que teñan que vir. Sí. E hai xente na escola interesada en camiñar a súa vida profesional, non solamente por ocio, hacia o tema dos musicais. Sí. De feito, os protagonistas, digamos, a xente máis que xa levan moitos anos na escola, pero xa estánse formando na SAD, pois, ou xente que quere estar a outros sitios a seguir formándose máis profesionalmente, pero non queren deixar tampouco que están facendo, porque é unha experiencia adelantada ao que van a recibir, pero sí que hai xente que seguramente se volvería atrás, o mellor non estudiaba unha carreira e seguramente iría por este lado. Entonces hai canteira en Vilagarcía? Moita. Sí. É xente que ven de fora tamén, por eso digo que vamos a ampliar un poquinho máis, porque digamos que a Redonda tampouco hai moitos sitios onde se poda ofrecer este tipo de formación. Perfecto, vale, pois moitísimas gracias e moitos éxitos. Nada, a vos, gracias.